Oggi, in questo histórico recinto, o noso Parlamento... Neste Salón do Pazo de Xelmire celebrouse esta Asamblea Constitutiva do Parlamento de Galicia o 19 de decembro de 1981. Naquel momento Galicia dotábase de institucións propias de autogoberno, conforme ao rango de nacionalidade histórica que lle dá a Constitución Española e o Estatuto de Autonomía do 81, que son as dúas normas básicas polas que se rexen as institucións que nos representan. Ese rango de nacionalidade histórica deu a Galicia a aprobación en referéndum do Estatuto do 36, e, sobre todo, a súa historia, na que se distinguen abundantes trazos propios dunha nación. Nos vindeiros 30 minutos imos facer un percorrido pola historia do poder político en Galicia, e deterémonos en tres momentos: cando Galicia foi un reino, cando deixou de selo e perdeu o poder propio, e cando comezou a loitar por recuperalo. E comezamos cunha pregunta: por que di o noso himno que somos a nazón de Breogán? Galicia é unha rexión española, un país, unha nacionalidade histórica, unha nación. Que somos políticamente? Galicia é un territorio sobre o que viviu desde tempo inmemorial unha poboación cunha historia, unha lingua e unha cultura propias. Conforme á mitoloxía céltica, Brapondalo Murguía, o Breogán do noso himno foi un caudillo celta que eles consideran fundador da nación galaica. Por nación, enténdese unha comunidade de individuos unidos por vínculos culturais e lingüísticos e por unha historia común que lles confire unha entidade diferenciada e a vontade política de gobernárense por si mesmos. Galicia mantén o seu nome desde que nos bautizaron os romanos hai máis de 2000 anos. Básicamente, mantemos tamén o mesmo territorio. Aquí fundaron os suevos un reino no século V, pero o verdadeiro reino de Galicia foi o da Idade Media. Na seguinte historia, imos coñecer como era aquel reino. O conde de Traba e o arcebispo Xelmírez son conscientes da trascendencia dos feitos que están protagonizando. Teñen asumida a responsabilidade de guiar os pasos do neno Afonso Reimúndez, que pasará á historia como Afonso VII, rei de Galicia. Tanto o conde como o arcebispo, os seus protectores, están sorprendidos do ben que se afai o neno á súa nova vida. Aínda teñen fresca a escena que viviran na corte de León, cando fillo e nai se separaran por razóns de alta política. Aquel día, Afonso VI, rei de León, reuniuse na corte co conde de Traba, o futuro papa Calixto II e o bispo de Compostela, Diego Xelmírez, para comunicarlles que lle deixaba o reino de Galicia a súa filla Urraca, nai do neno. Pero no caso de que Urraca volvese casar, o seu neto Afonso sería señor de Galicia. O bello rei fíxolles prestar aos presentes xuramento de defensa e protección dos lexítimos intereses do príncipe. O conde de Traba, aio do futuro rei, e o propio Xelmírez son os encargados de instruir na educación e na política o pequeno Afonso, para que poida levar con sabiduría a coroa do reino de Galicia, que daquela abranguía tamén o condado de Portugal. Este é o castelo de Guimarães. A tradición histórica lusa di que aquí naceu Portugal. O nacemento do reino de Portugal prodúcese cando os territorios do sur do Miño, as terras do condado de Portugal, se declaran independentes do reino de Galicia. O reino de Galicia esgazouse en dous, polo interese da nobreza portuguesa en crear un espazo de poder propio e pola resistencia do clero de Braga á tendencia centralizadora de Xelmírez e da Igrexa Compostelá. Por iso, Afonso VII será rei de Galicia e o seu curmán Afonso Henriques converterase no primeiro rei de Portugal. O historiador portugués Oliveira Martins fai referencia a este feito apuntando que tal vez sexamos tamén nós, portugueses, nacidos dun retallo da Galiza. Afonso Henriques foi o fundador da nación portuguesa e, como tal, segue sendo honrado case 1000 anos despois. A convulsión política do reino de Galicia vai obrigar a adiantar os plans pro neno Afonso. A súa nai, Urraca, ao pouco de enviuvar, volveu casar con Afonso de Aragón,
polo que quedaba invalidada para ser reiña de Galicia. Os nobres galegos, dirixidos polo conde de Traba, defenderon os dereitos do neno á coroa diante das pretensións de leoneses e aragoneses. Xelmírez, en representación do alto clero, buscou a solución que máis lle convén aos seus intereses. Tras o pacto co conde de Traba e unha vez conseguido o asentimento de gran parte da nobreza galega, o arcebispo Xelmírez coroa na catedral de Santiago o príncipe neno como Afonso VII, rei de Galicia. Tanto a nobreza como o clero galegos trataban de reforzar con este acto o seu poder fronte a pretensións foráneas. Afonso enfrontaríase en varias ocasións á súa nai e tamén se acabaría enemistando co arcebispo Xelmírez. Á morte de Urraca, Afonso VII sería coroado tamén rei de León e de Castela. Así, o reino de Galicia quedaría unido a estes dous baixo un rei único. Esta é a tumba do conde de Traba, titor de Afonso VII, e aquí está soterrada tamén Berenguela, a dona do rei. En este panteón real da Catedral de Santiago debería de estar soterrado tamén o propio rei, pero o seu desexo non foi cumprido. Afonso VII foi soterrado en León, daquela corte do reino. Nos 46 anos de reinado, Galicia experimentou un crecemento excepcional na agricultura, na pesca, no comercio e no florecemento das cidades e das vilas mariñeiras. Xa vimos que aquel esplendor galego da época de Xelmírez e de Afonso VII comezou a diluirse nas coroas de León e de Castela e que tivo o seu remate na derrota definitiva da alta nobreza galega a finais do século XV. Pero, como se produciu aquela derrota e que significou? Ímolo ver. Durante o século XV, a nobreza galega abusaba cada vez máis dos seus privilexios. Isto levou a que o pobo se erguera en armas contra os señores nas revoltas irmandiñas. A coroa de Castela apoiou a Santa Irmandade, unha especie de milicia policial de xentes urbanas para combater a inseguridade provocada por bandidos e nobres. Pero o apoio da monarquía castelá á rebelión irmandiña tiña un límite claro. Os reis católicos desexaban acabar en Galicia coas fortalezas señoriais, símbolos do poder galego, pero non pretendían acabar co réxime señorial. Estas ruínas da Torre da Lanzada son testemunha das moitas fortalezas que derrubaron os irmandiños naquelas revoltas que apoiaron os monarcas de Castela. Pero, como foi a derrota de Pardo de Cela que supuxo a posta da nobreza galega ao servizo da coroa de Castela? Na fortaleza da Frouxeira, o mariscal Pardo de Cela leva xa 7 meses resistindo os ataques do exército enviado polos reis católicos. Ao mando das tropas castelás está o capitán Luís de Mudarra. Desde que comezou o asedio, perdeu xa demasiados homes aos pés da inexpugnable fortaleza. Pero o capitán non é o máximo responsable das operacións. El ten que informar periodicamente e renderlle contas ao gobernador e xustiza maior do Reino de Galicia, Fernando de Acuña. Este foi enviado a Galicia polos reis católicos cunha orde clara: acabar coa anarquía e insumisión da nobreza galega. Dentro da fortaleza da Frouxeira, o mariscal Pardo de Cela dirixe a defensa das posicións. Sabe que as forzas dos seus homes están xa moi mermadas. Pero hoxe chegoulle unha nova que lle fixo recuperar a esperanza. Na fortaleza veciña de Castro Douro, agardan os reforzos. O mariscal deixa o mando das tropas a un dos seus homes de confianza, Cofano de Valadouro, e abandona a Frouxeira por unha das saídas segredas da fortaleza. A moral dos seus homes está xa moi debilitada, e el mesmo sabe que se algo non cambia pronto, a derrota pode ser simplemente unha cuestión de tempo. Sen que se saiba como, o capitán Mudarra xa averiguou que o mariscal saiu para a fortaleza de Castro Douro e aproveita a súa ausencia para falar cos defensores da Frouxeira. Recibe o Cofano de Valadouro, o home a quen o mariscal lle confiou o mando.
Mudarra ofrécelle o perdón para todos os seus homes a cambio de ceder a fortaleza. E por se a promesa non é suficiente, o capitán ofrécelle unha bolsa de moedas que acaba por decidir o que era o home de confianza de Pardo de Cela. O que lles acabamos de contar está basado nas historias e nas lendas que xiran arredor da figura do mariscal Pardo de Cela, que din que foi preso por unha traizón. Foi isto certo? Non o podemos asegurar, pero o que sí é certo é que unha vez abandonada a Frouxeira, as tropas dos reis católicos derrubaron pedra por pedra o castelo. Isto é todo o que queda daquela invencible fortaleza da Frouxeira. Pero cal foi o final que tivo Pardo de Cela? O xuízo ao mariscal Pardo de Cela é atípico para un nobre do século XV. E iso sábeno ben os membros do tribunal, o bispo e, sobre todo, Luís de Mudarra, o home que o capturou. Todos eles recibiron unha orde de Fernando de Acuña, o gobernador e xustiza maior do Reino de Galicia, que tomou pola súa conta unha decisión que vai moito máis alá de todos os poderes que lle outorgaran os reis católicos. Mandou a xustizar o mariscal Pardo de Cela. Pardo de Cela é un nobre que foi nomeado mariscal de Castela polo rei Enrique IV. Ademais, está casado coa filla primoxénita do conde de Lemos e non pode ser tratado como a un vulgar malfeitor. O último que esperaba era a súa condena á morte. Estas cadeas, que se coñecen como a Mariscala e que están expostas aquí no Museo Provincial de Lugo, foron empregadas para manter preso a Pardo de Cela. E este escudo, supostamente, procede da fortaleza da Frouxeira. A figura do mariscal é moi controvertida. Que foi? Un mártir da patria ou unha víctima dos seus propios abusos? Dun xeito ou doutro, o proceso contra o mariscal quedou na memoria do pobo por moitas razóns. Entre outras, polo comportamento que tivo a súa muller. Sabela de Castro Osorio, a muller de Pardo de Cela, non só é filla do conde de Lemos, tamén é curmada reiña Isabel la Católica. Viaxou en persoa ata a corte de Castela para solicitarlles aos monarcas o indulto pro mariscal. Hoxe, 17 de decembro de 1483, está prevista executar a sentenza de morte contra o mariscal na Praza Maior de Mondoñedo. Pero ela aínda non volveu con resposta ninguna. Sabela conseguiu finalmente o indulto pro seu home. Xa está de volta ás portas da cidade de Mondoñedo, pero dous coengos están a agardala ao pé da ponte no lugar dos muiños. Teñen ordes claras de impedirlle o paso e entretéñena con toda caste de preguntas. Por moito que apele o indulto real, non consegue librarse dos coengos. Sabela sinte que as campás da catedral de Mondoñedo tocan a morto. Esta é a ponte que non puido cruzar a muller de Pardo de Cela aquel día de decembro de 1483. O tempo que perdeu aquí impediulle salvar a vida do mariscal. Mais de 5 séculos despois, esta ponte segue sendo coñecida como a Ponte do Pasatempo. Esta placa lembra a execución do mariscal Pardo de Cela nesta mesma praza en 1483. A súa figura ten unha dimensión simbólica que seguramente lle engade á realidade histórica algo de mito, pero o certo é que a súa morte, xunto coa de Pedro Madruga, marcaron a fin dunha época. Galicia pasou a estar gobernada por representantes da coroa de Castela e quedou sen poder propio e case sen mitos. Pero, que poder tiña aquel Fernando de Acuña? Fernando de Acuña, gobernador e xustiza maior do reino, podía deter e xulgar a calquera polos seus excesos e crimes. Podía desterrar a persoas de calquera estado e condición, investigar nos rexistros dos escribáns e podía tomar e derrubar calquera fortaleza que puidese causar inestabilidade en terras galegas. Exercía unhas facultades que non tiña ningún outro gobernador en ningún dos territorios da coroa de Castela. Este é o Hostal dos Reis Católicos na Praza do Obradoiro, en Santiago. Isabel e Fernando visitaron Galicia 3 anos despois da decapitación de Pardo de Cela, cando o reino xa estaba pacificado. Practicaranlle o que se chamou doma e castración das clases dirixentes galegas.
Despois, Galicia entrou durante o Reino dos Austrias nos chamados séculos escuros, nos que perdeu o poder e a voz propia. Que nos quedou? Pois, basicamente, o noso patrimonio inmaterial, a voz e a cultura. Eses foron os piares básicos nos que se asentou o rexurdimento cultural e a toma de conciencia política. Diso é do que imos falar na terceira historia de hoxe. Reino infeliz, país desventurado, de España muladar, rincón del mundo, entre tinieblas siempre sepultado. Estas y otras cosas menos agradables eran las que se decían de Galicia durante el reinado dos Austrias, nos séculos escuros do XVI e do XVII. Xa vimos que coa derrota da nobreza galega y a execución de Pardo de Cela no ano 1483, Galicia quedaba sen élites dirixentes con poder propio. No novo Estado unitario non tiña nin dereito ao voto en Cortes. Ese voto viña sendo reclamado desde o ano 1464, pero quen votaba por Galicia era a cidade de Zamora. A pesar das reclamacións, non sería ata o ano 1622 cando Galicia recuperou ese voto, case un século e medio despois, pero non foi de balde. A pesar da intervención de Pedro Fernández de Castro, o conde de Lemos, e de Diego Sarmiento de Acuña, conde de Gondomar, Galicia tivo que pagar 100.000 ducados para recuperar o voto en Cortes. Os cartos foron investidos na construcción dunha flota de navíos que debían defender as costas galegas dos habituais ataques dos corsarios. Que significaba recuperar o voto en Cortes? Pois pouca cousa, porque o poder das Cortes no antigo réxime era pouco menos que testemunhal. Os que realmente mandaban no reinado dos Austrias menores xa non eran nin os reis, eran os seus validos. En todo caso, os que recuperaron ese voto en Cortes para Galicia eran unha élite social que pouco tiña que ver coa realidade cotía dos galegos. Os primeiros en describir esa realidade, en preocuparse por ela, foron os ilustrados. Os ilustrados galegos estudaron os problemas fundamentais da agricultura e denunciaron o atraso económico de Galicia. O padre Sarmiento fixo unha defensa da lingua galega e unha crítica do que significaba a total eliminación deste idioma da vida pública do país. Os non galegos que a principios do século XVI inundaron Galicia para facerse cos máis pingües empregos, así eclesiásticos como civís, foron os que por non saber a lingua galega introduciron a monstruosidade de escribir en castelán, pros que non saben senón o galego puro. Case un século despois de que o padre Sarmiento escribise estas liñas, xurdeu na Universidade de Santiago un grupo de mozos de orientación progresista que alzaron a súa voz en defensa da singularidade de Galicia. Ao mesmo tempo, o 2 de abril de 1846, tivo lugar aquí en Lugo un pronunciamento progresista dirixido polo comandante Solís e que contou coa participación do grupo de estudantes provincialistas. Os provincialistas entenderon Galicia como unha provincia dentro do conxunto de España, pero fixeron fincapé en tres cuestións que nos diferenciaban do resto: o idioma, a historia e o folclore. Os provincialistas, con Antolín Faraldo á cabeza, procuraron a modernización do país e que Galicia ocupase un lugar relevante dentro de España. Ademais, participaron no fracasado pronunciamento militar de Solís. O pronunciamento de Solís rematou de maneira tráxica en Carral. O 26 de abril de 1846 foron fusilados 12 dirixentes do levantamento e os demais implicados foron represaliados. Pero o xérmolo da conciencia nacional xa estaba sementado. O rexurdimento, que tivo como figuras máis destacadas a Rosalía, a Curros e a Manuel Murguía, recolleu a herdanza do provincialismo. O rexurdimento formulou o concepto de Galicia como realidade histórica e cultural diferente da española. O rexurdimento forma parte dos renacementos culturais e literarios comuns a toda a Europa, o amparo do movimento romántico. Deste xeito, os historiadores do rexurdimento buscaron as raíces históricas e utilizaron o idioma galego como medio de expresión para espallar as súas ideas. O rexurdimento, como movemento cultural, é clave para entender o que significou o rexionalismo na toma de conciencia da realidade galega.
O rexionalismo postulaba unha descentralización do Estado español. Recoñecía e admitía a unidade española e a integridade política de España, pero consideraba Galicia como unha nacionalidade que tiña dereito á recuperación e defensa dos seus sinais de identidade culturais e lingüísticos, e o dereito a unha autonomía política. A gran figura do rexionalismo galego, ademais de Murguía, foi Alfredo Brañas. Aquelas inquedanzas do rexurdimento e do rexionalismo foron recollidas polas Irmandades da Fala. Escoiten o que dicía Castelao delas nunha entrevista radiofónica. En las Irmandades da Fala se proclamó la idea de que Galicia tenía el derecho de ser un estado autónomo dentro de las Españas. Y ello por su lengua, su afirmado intuitivo celtismo, la peculiar idiosincrasia de su pueblo y una conciencia de ser que la distinguía del resto peninsular. Nesta casa coruñesa fundouse en 1916 a primeira Irmandade de Amigos da Fala, con Antón Vilar Ponte entre os seus membros máis destacados. As Irmandades da Fala supuxeron a posta en marcha dunha alternativa organizativa para o galeguismo. Entre as súas contribucións máis importantes está a de recoller os idearios rexionalistas e facer declaración expresa do seu nacionalismo galego. Na Asamblea Nacionalista de Lugo, en 1918, desenvólvese plenamente o concepto de nación e sinalouse a necesidade da autonomía integral para Galicia e a organización federal na península. Nesta casa de Rianxo naceu Castelao. Desde a súa pertenza ás Irmandades da Fala ata a constitución do Partido Galeguista, a súa figura representa, mellor que a ningún outra, a loita política polo recoñecemento nacional de Galicia. Os galeguistas reclamaron a autodeterminación política de Galicia dentro dun Estado republicano e federal e a cooficialidade da lingua galega e castelán. O Partido Galeguista foi na Segunda República o aglutinador das diferentes correntes do nacionalismo galego. A elaboración do Estatuto de Autonomía para Galicia e a súa aprobación foi un dos seus obxectivos políticos prioritarios. O Estatuto definía a Galicia como unha rexión autónoma no Estado español, con arranxo á Constitución da República e ao propio Estatuto. Despois da victoria da Fronte Popular, que en Galicia integraba a galeguistas, socialistas e comunistas, o 28 de xuño de 1936, o Estatuto foi aprobado maioritariamente polo pobo galego. Na esencia daquel Estatuto estaban as herdanzas que lle transmitiran os galeguistas, as Irmandades da Fala, os rexionalistas, os membros máis sobranceiros do rexurdimento e incluso os provincialistas e os mártires de Carral. Pero, cal era a Galicia real que quería cambiar aquel estatuto? Así era como vía aquela Galicia o protagonista da nosa historia. Daniel Castelao sae da súa casa de Rianxo cos seus útiles de traballo. É licenciado en Medicina, aínda que só exerceu 4 anos como médico e agora dedícase a pintar. Conserva todo o interese por coñecer as doenzas do corpo e da alma dos seus paisanos. Os seus diagnósticos nacen da observación directa da realidade e o tratamento non o prescriben receitas, senón en debuxos. Para él, unha das principais causas dos males do país é a falta de compromiso da Igrexa e da Fidalguía cos problemas dos galegos. Considéras parasitarias do pobo e inimigas do progreso. Para Castelao, o caciquismo é unha praga que se estendeu por toda Galicia. Para él, o peor cacique non é aquel o que ten que recorrer o labrego desamparado. Os peores son os que falsifican actas electorais, nomean alcaldes, trasladan a xuíces xustos, reparten enchufes e amañan tribunais de oposición. Unha das realidades que máis conmove o noso debuxante é a prohibición do galego na escola, que está producindo nos nenos un sentimento de inferioridade ao facerlles crer que falar a súa lingua é falar mal. Daniel ve case a diario galegos que embarcan para América. Sente que o país se desangra e que a terra queda sen os seus espíritus máis emprendedores e sen os mellores brazos para traballala. Labregos e mariñeiros son para Castelao a alma eterna de Galicia. Para él,
o pobo ten que ser dono da súa terra para ser dono do seu destino. Castelao seguiu retratando os males do país e prescribindo tratamentos para curalos. Aqueles males multiplicáronse co levantamento fascista do 36. Castelao morreu no exilio e Galicia quedou sumida nunha longa noite. Iso sí, ninguén puido evitar que se convertese nun símbolo de amor á terra. O golpe de estado do general Franco impediu a tramitación no Parlamento Español do Estatuto de Autonomía, que sería aprobado en plena Guerra Civil. O alzamento militar truncou o proxecto político máis ambicioso que se deseñara para Galicia en séculos e deixounos outra vez sen elites comprometidas co país. Aquí, neste lugar da Caíra, fusilaron a Alexandre Bóveda, un dos artífices daquel Estatuto de Autonomía, e Galicia volveu quedar sen poder en unha longa noite de pedra. Coas depuracións internas e a represión, a supervivencia e o exilio foron as únicas saídas que deixou o franquismo. Ademais, as rivalidades entre as distintas sensibilidades políticas da oposición franquista levaron a un debilitamento do galeguismo, o que apenas lle puido dar apariencia de unidade á figura de Castelao. A súa grande actividade política no estranxeiro e a creación do Consello de Galiza non impediron que o nacionalismo exiliado se fose pechando arredor da súa figura e de sí mesmo. Nesta cama do Hospital do Centro Galego de Bos Aires morreu Castelao 7 de xaneiro de 1950. Con el foise tamén un soño de proxecto político para Galicia. Habría que esperar máis de 30 anos para ter un estatuto de autonomía como a este de 1981, que a define, no seu título preliminar, como unha nacionalidade histórica. Ese rango deulle o Estatuto de Autonomía do 36. Galicia ten hoxe como norma básica o Estatuto de Autonomía de 1981, que lle recoñeceu o rango de nacionalidade histórica. En consonancia con iso, conta con institucións propias de autogoberno. Tamén temos medios de comunicación que difunden a nosa voz e o noso discurso no mundo enteiro. É sabido que nesta era das comunicacións, quen non ten voz, nin discurso propios, nin ten poder, nin existe.